Adrenalina ou atención son algunhas das razóns polas que o rally son aposta segura. A 39ª edición do Rally San Froilán contou con 140 participantes que foron arroupados por centos de afeccionados ao longo do percorrido. O día acompañou e os seguidores desfrutaron dunha competición sen malas novas. Que o pasen todos ben, con bastante, bastante caña, que é o que se ven mirar, é pasalo ben. Sempre, desde pequeno, xa desde pequichinho, desde que tiñamos 4 anos, meu pai e eu, pois, íbamos de rally, claro, a afición de toda a vida, vamos. Espectacular, o mal é que non vemos a salida da curva, pero, bueno, vai estar ben. Se hai unhas derrapadas, bueno, que dá espectáculo. Dende a organización, destacaron o resultado final, que consideraron un éxito rotundo ante a complexidade do trazado e o gran número de participantes desta edición. Tamén destacaron a actitude dos afeccionados, que respetaron as normas de seguridade e atenderon as recomendacións da organización. A verdade é que saíu todo moi ben, non houve ningún tipo de incidente, os chances que hai un pouquinho de carreira, pero todo o demás desarrollouse como tiñamos previsto, non? Incluso mellor, non? Que é moito decir. O premio quedou na casa. Adrián Díaz e Andrea Lamas foron os gañadores desta edición, que se mantivo moi igualada case todo o percorrido. A súa tesón e o coñecemento do coche foron as claves para rematar no primeiro posto. Era a primeira vez que corríamos con este tipo de vehículo, creo que fixamos unha carreira intelixente, de menos a máis, mostrando desde o primeiro tramo competitivos, non descolgándonos da loita nunca da vitória, e despois na noite, cando xa tiñamos un pouco de conocimento sobre o coche, acertamos cas rodas. Un recoñecemento que chega na súa cidade, algo que se notaba entre os seguidores, que mostraronlle o seu apoio durante todos os quilómetros. A afición que tamén estuvo apoiándonos durante todo o día, ganar aquí en Lugo, pois, facíame especial ilusión, non só por min, senón tamén por toda a xente daqui da cidade, o meu equipo. Estou moi contento e feliz. Concello e Deputación de Lugo colaboraron neste evento, que xa é toda unha tradición na provincia e que ano tras ano se vai convertendo nun referente. Temos que seguir apostando polo deporte e é un esforzo que ano tras ano hai que seguir facendo. A parte de promocionar ese rally, tamén conseguimos que xente de outras provincias, de outros lados de España, se acercan a Lugo e conozcan a nosa provincia. Doutra banda, dende o concello sinalaron a visibilidade que este evento lle dá aos arredores de Lugo. Sempre colaboramos que a Escudería Miño, que ademais o ganador absoluto resulte pois un lucense, pois é unha satisfacción máis para todo, non? Un remate perfecto para a Escudería Miño, organizadora do rally, e que xa se prepara para a súa 40ª edición, que terá lugar en 2018.